Os sindicatos fixeron deste 1º de maio unha nova xornada reivindicativa. Aseguran que as melloras das que falan algúns sindicativos non están chegando aos traballadores e por esa razón insisten na derogación da reforma laboral. E hoxe berraremos que basta xa, que non hai excusas, que a recuperación económica ten que chegar tamén á clase traballadora. Esta provincia non se pode permitir que os nosos efectivos máis formados, a xuventude ben formada, teña que emigrar. Non podemos consentir que esta provincia siga perdendo poboación. Non podemos consentir que non haxa un plan para a provincia, que non haxa un plan de industrialización que permita a esta ciudad salir da miseria na que está inmersa. Xa chegou o momento de que os recortes e todo o incremento salarial que teñen últimamente as empresas que revirta dunha vez por todas nos traballadores e nas traballadoras. Temos que crear ten que empezar a riqueza a verse nos bolsillos da xente, nos petos da xente que realmente é a que produce o traballo e a riqueza, non?